A la lectura que comenzó o presidente cando dico risco de pobreza e exclusión é menor en Galiza que no resto do Estado, pero tamén se, o que non dixo foi que hai 174.000 fogares e 500.000 persoas en Galiza nesta situación, e que o informe foi esa di que en Galiza hai outros marcadores que nos colocan en unha situación de exclusión severa, como son dificultades en educación, saúde, o illamento social, o conflito social, a poboación envellecida, a súa localización xeográfica, e que a mitad da poboación vive en núcleos entre 5.000 e 20.000 habitantes, pero que, según parece o presidente, solo leo que lle interesa. Por outro lado, según os datos, temos que en Galiza os desafiuzamentos aumentaron 1,4% no terceiro trimestre de 2014, que no 2013 hubo 1.928 demandas por despedimento, demandas non quere decir despedimentos, que hubo 252 expedientes da lei concursal para inaplicación de convenios colectivos, que os gastos en prestación de desemprego descenderon un 2,2% porque cada vez hai máis persoas que non teñen dereito a prestación, que a prestación contributiva é a cuarta que máis descende no Estado, que os salarios brutos galegos son, caíron entre 2011 e 2013, son os terceiros que máis caíron no Estado, que o salario mensual bruto do Estado, 140 euros superior á media galega, que a cifra global galega media implica 1.267 euros en 14 pagas por debaixo da media do Estado, que as empresas galegas declararon que non chegaban a esa cantidade en máis da mitade dos salarios que abonan, que os pensionistas galegos teñen unha pensión media de 11.575 euros, donde os homens lle corresponden 13.340 e as mulleres 9.855, que temos un paro que se sitúa no 20,3%, chegando casi ás 260.000 persoas, que a tasa de cobertura de desemprego e protección social solo chega a 56,21% en Galiza, que a economía mergullada supón o 25,6%, é dicir, un auténtico escándalo, e a Xunta mira para outro lado. Por eso presento esta enmenda para que unha das vertentes da pobreza que hai que atender urxentemente se atenda xa, e instar o Consello Galego de Relacións Laboral a abrir unha mesa de diálogo entre a representación patronal e sindicatos máis representativos gracias, para a mellora dos salarios galegos.